Hola, moi buenas tardes. Son Julia Fernández Estelo, son de Reboreda. Meus pais eran Narciso Fernández Estelo e Inés Estelo Vidal. Teño dúas fillas preciosas, maravillosas e dous netos. Unha que se chama Melanie e a outra Leo. A cousa máis bonita que pariu miñas fillas. Por que crees que estás aquí hoxe? Hoxe estou aquí por miña neta, para facerlle un documental que ela me pediu. Que é o que sabes da infancia de Inés? Pois da infancia de miña nai sei que o pasou moi mal. Mi madre e miña nai naceu unha familia máis pobre, pero pobre, máis pobre do que foi. Así vos lo digo. Pero honrada, é moi honrada. Tanto ela, como miña nai, como nós todos. Ela era unha persona maravillosa, tiña un pelo maravilloso. E daquela era moi difícil cortarlo, peinalo, pois miña nai colleu miña abuela e cortoulle o pelo. Que é o pelo ese que ten agora, é o que ten a Virgen de Reboreda. Ese é o pelo de miña abuela, ou de miña nai, perdón. E vivía nunha casa moi pequeniña e miña abuela traballaba moitísimo nunha casa donde cuidaba do gando e traballaba as fincas, que era ali en Reboreda, na casa da señora. E a raíz diso, miña abuela traballaba ali, e depois nos palía a nós. A parte do meu abuelo, tiña o meu abuelo que faltou con 42 anos, que morreu, que vivía e traballaba na Renfe. E miña abuela quedou sola, cos fillos, cos 9 fillos, ali en Reboreda. Depois foronse casando e marcharon todos para fora. Solo quedou miña nai. Ali nesa casa non se falaba de política. O único que falaba era a abuela dos que Franco iba lá arriba a Santo Pai e mataba os homens ali. Era o que dicía. E como foi a tua infancia con Inés? A miña infancia con Inés foi a máis bonita que tuve, é a máis maravillosa, é a máis linda, e se non hoxe estivera comigo, ainda sería máis feliz, porque me faltarme ela, faltoume todo, faltoume hasta a vida. Pero miña nai éramos como as dúas gotas de agua e seguimos sendo igual, porque me quedou o legado dela igualiño, todo me deixou a mí. Ela traballou moito para sacar a 10 fillos adiante. Iba ao xornal e con 5.000 pesetas iba de Mariano e traíanos de comer para 16 personas, que aparte de ter 10 fillos tiña unha neta. Unha miña tuvo ali tuvo un fillo con 17 anos e quedou miña nai con ela, que era unha nena enferma, e tuvo que levála para Madrid. E ela deixounos con miña abuela, e miña abuela luchou moito, porque o meu pai desaparecera. E depois, cando volveu miña nai, seguía luchando. Iba arriba a lavar, levaba nunha carretilla casi 4 ou 5 tinós de roupa ao pozo para lavar ela sola ali. Depois iba eu e axudáballe unha sobrinha miña ou unha irmá miña lavar tanta roupa, o pañuelo polo areo, e vindo para casa, facer cenas, lavar moita roupa. Non había agua na casa, non había baño. Meu pai fixera un cuarto de baño alá fora para facer as nosas necesidades. E a cociña, aquilo era todo terra. Só era terra. Non tiñamos cociña de ferro, ni butano, ni nada. Había unha lareira con forno. Iso é o que máis lle gustaba a miña abuela e a miña nai, a cociña de ferro. Encantaríalle. Depois de cos anos deron unha cociña de ferro. Non era unha nai que che dice ou que che pega ou nada, que collía, che contaba as cousas e che dicía o que lle pasaba con home ou con man ou co que fora, che contaba a ti.
Ela era así. Escapou da casa tamén por unha paliza que lle deu meu pai. Pero miña nai foi a buscar, que estaba na vía do tren cos 5 fillos. Estaba na vía do tren. Funta a miña abuela foi a buscar porque viñera para casa. E ela marchou. E ainda así levou a velha para traer para casa. Pero nada, meu pai iba mal, traballaba muitísimo para poder ganar 5.000 pesetas. Miña nai traballaba toda a semana inteira para darnos a nós de comer. Éramos 10 irmáns. E meu pai iba mal, e só ganaba 1.000 pesetas, creo que lle daba, ou que ganaba. Pero miña nai vivía moi mal. Iba moito, traballaba nas bateas, na carnicería, depois iba para arriba para casa, cuidábanos a nós todos, entre miña abuela e ela, porque o meu pai só era ir a mar, nada máis. Pero foi bastante difícil na nosa infancia. Despois a cousa cambiou, xa fomos un poquinho grandes nós. Eu pasei a miña infancia moi, pero que moi bonita ao lado da miña abuela. Moito. Ali no Moinho, na casa do Moinho, en Reboredo. Vivíamos ali con miña abuela, miña nai vivía na outra casa en Santo Paio, vivíamos 4 no Moinho e 5 con miña nai. Íbamos ao colegio, mitad tía, mitad no, cando pedíamos, porque tiñamos que cuidar das vacas e máis das ovellas e todo iso que tiña a abuela, pois non íbamos ao colegio. Tiñamos que axudar a miña nai, máis a miña abuela. Eu despois tuve que salir do cole por circunstancias da vida, que miña nai tuvo unha nena pequena. Eu con 13 anos tuve que salir do colegio para cuidar dela, porque miña nai iba a xornal, pero pasei non moi ben. Ali éramos moita xente, non tiñamos televisión, íbamos para unha veciña a mirar a televisión. E depois, cando esa veciña lle deu unha televisión, éramos 14, 16 personas encima da miña cama mirando a televisión. Como diría outra, que sempre hai unha reina. Hai que dice que a faraona era unha reina, pois a miña nai era máis que a faraona. Era bonita por fora, por dentro, por todos os lados. Pero foi unha muller moi... Aparte de que meu pai era un pouco... Bueno, jodido. Chegaba moitas veces mal a casa e tivemos moitos problemas con ele. Pola vivida. Eu iba con miña abuela, así, ás 4 ou 5 da mañán, ás pozas, para o trabajo para baixo, para as fincas, para regar a finca toda. Eu era feliz facendo iso con miña nai, ou con miña abuela, me era igual, con quen fora. Regar as plantas, regar os millos, regar as patatas. E iso foi unha miña infancia preciosa. E de miña nai teño todo o que teño que dicir de miña nai, que son cousas boas. E eu creo que todo o mundo que a conoceu, lle chaman Inés a Pintanta, eu creo que todo o mundo a que a conoceu, tanto a ela como a miña nai, teño un bo recuerdo desas dúas mulleres, porque foron tanto en Reboreda como en Rondela as persoas máis queridas que hubo entre a xente. Ela sempre luchou por sacar os 10 fillos que tiña adiante, fora como fora, ao xornal, nas bateas, por onde fora, por onde lle chamaran para que lle deran 100 pesetas ou 300 pesetas por cavar patatas, aí vela, aunque sea só para comprar o noso pan, e medio kilo de azúcar e medio litro de leite, onde fora. Era unha muller que non le deu todo, luchou moito, traballou moito,
Moito, moito. E igual que miña abuela que traballaron as dúas como dúas pedazos de reinas. Porque elas dúas foi a que nos sacou adiante. Os des. Elas dúas. Non digo que meu pai non. Sí, pero non. Pero foi tanto miña abuela como miña nai. Foi o que nos sacou adiante a todos. Por que vos chamaban pintantes? Pois isto era por o defunto de meu abuelo. Chamabanlle pintante porque viña para traballar e lle quedou unha jorra e máis o caldeiro da pintura, viña pola parrapada e a xente empezou a dicir e quedoulle o jorro colgado nunha silva e a xente empezou a dicir aí vai o pintor, pero non, dicíanlle o pintante. Dicíanlle o pintante. E daquela, pois quedoulle o pintante. Ese foi a meu abuelo. Pois como todo o mundo lle chamaba o pintante, pois éramos os pintantes. E a todo o mundo nos dicían os pintantes. E así nos quedou a todos os pintantes. Quen é para ti, Inés? Para min e para todo o mundo, Inés a pintanta sempre será Inés a pintanta, pero ali, en todos os lados. Pero era unha reina. E sempre será unha reina. Unha guerrera que luchou. Ai, son cosas privadas. La vecina iba a echar una guapa precisando, ¿no? Mira, otra ya tía. Empezamos, estamos malos. Sí. No, tienes un vecino. É un carpinteiro. Me apretó, hijo de su mira.